Saúdos, benvidos. Acompáñanos hoxe José Ángel Vázquez Barquero, neste caso como coordinador xeral de Ágora Termal. Ágora Termal, benvido, que é un novo foro de debate. Sí. E o que presentamos hoxe son unhas xornadas de debate que se van celebrar aquí en Ourense. Sí. Ben, como xa comentamos fai o día da presentación de Ágora Termal, xa fai algunhas semanas, pois hai unha iniciativa no campo de Ourense, inda que é aberta a outros sectores sociais e profesionais, que o que pretende é xerar un debate en torno ao termalismo e ao aproveitamento sostible dos recursos xeotérmicos, e a partir de aí divulgar todo o coñecemento que se sustraiga desa dinámica, desa maneira de facer o resto dos cidadáns, a sociedade en xeral, non? Entón, no seu día, falábamos de distintos tipos de actividades que íbamos a desenvolver. Evidentemente, había actividades formativas, como podía ser a organización de cursos, pero tamén de xornadas técnicas, entendidas estas xornadas técnicas como un ámbito de encontro entre a universidade, polo tanto, o mundo de investigación, o sector termal, entendido como a industria termal, e a administración pública. En este ámbito, a primeira xornada que organizamos é precisamente a semana que ven, o día 12 de xuño, unhas xornadas técnicas sobre os perímetros de protección. Os perímetros de protección das urgencias termais, que é un tema, polo menos desde o punto de vista mellor, non tanto desde o punto de vista da cidadanía en xeral, pero sí, desde o punto de vista daqueles que se adican profesionalmente ao termalismo, pois é un tema importante. E, polo tanto, nos entendíamos que era pertinente abordar isto xa de entrada. Vamos a falar de que nas xornadas vaise dar voz aos representantes de balnearios, por exemplo, o Grupo Caldaria, por exemplo, pero tamén os da administración, non? Sí, nós concebimos estas xornadas técnicas, como dixen antes, como un punto de encontro. Evidentemente, no mundo do termalismo hai diferentes tipos de axentes. Estamos nós, os que adicámonos dende un punto de vista científico ou académico á cuestión, pero despois está o sector productivo, propiamente dito, que é a industria termal, basicamente os balnearios, non? Inda que hai máis, porque tamén cando falamos de termalismo incluímos non estrictamente as actividades balnearias, sino tamén todo o que ten relación cas augas minero-medicinais e, polo tanto, tamén co consumo de auga, non? E despois está a parte da administración. A administración pública, como todos sabemos, é encargada de legislar e de velar polo cumprimento desa legislación. Entón, moitas veces, existen, non vou a decir desavenencias, pero sí puntos de vista distintos, puntos de vista encontrados, certa fricción entre a visión das cousas, incluso dentro da propia administración. Sabemos que ás veces acontece que quen legisla é unha administración e que ten que cumplir a legalidade son o resto de axentes, incluídos outras administracións. E pode acontecer que o punto de vista non sexa o mesmo. O estamos vendo, por exemplo, esa normativa de aplicación dos espacios termais propiamente ditos, en donde a Xunta de Galicia ten unha visión e os concellos, concretamente o Concello de Ourense, pode ter outra diferente. E iso implica, finalmente, que os cidadáns se atopen cun servicios dos que non poden facer uso, non? Termas pechadas, piscina das Burgas pechada. Eu penso que o tema non vai... Eu non quero entrar nese debate porque xa é un debate de máis calado político ou institucional, pero existen ou poden existir puntos de vista diferentes. Evidentemente, cada administración desenvolve a cousa a súa maneira, non? E non necesariamente o feito de que nun concello estén as instalacións pechadas non implica que en outro concello estén tamén pechadas. Entón, o que atopamos é que, efectivamente, hai concellos que non teñen ningún inconvite, ningún problema para cumplir a legislación vixente e outros que sí, pero, como se dixen antes, aí entran outro tipo de connotacións. O que está claro é que a universidade entendeu que tiña que tomar parte
nesta idea de plantexar alternativas ao termalismo, a como se está desenvolvendo, a en que punto estamos, que parece que non avanzamos, non? Este é un primeiro paso. Bueno, nos entendemos, ou polo menos eu entendo, non? Que xa que estamos na capital termal de Galicia e temos un campus que se chama Campos de Auga, que ten claramente connotacións relacionadas co termalismo, pois digamos que tiñamos que asumir un certo liderazgo neste tipo de cuestións, non? Entón, bueno, creamos este foro, Ágora Termal, e evidentemente non só estamos nós, a comunidade académica e científica, senón que hai xente que ven do mundo da medicina, hai xente que ven de outras administracións, hai xente que ven do sector termal, hai xente que da aquí, da provincia de Ourense, do resto de Galicia ou incluso do norte de Portugal, non? O concibimos como un foro aberto e o que queremos é que haxa un debate sobre aquelas cuestións que consideramos que son vitais para o desenvolvemento do termalismo, non? Esta pode ser unha, igual que haberá outras no futuro. Xenerar un debate e tratar de ser constructivos, non se trata de tirarse os bártulos á cabeza uns aos outros, senón de que haxe un punto de encontro onde a xente poda compartir os seus puntos de vista con outros que a mellor os teñen iguales ou diferentes, non? E a partir de aí construir o termalismo de Ourense e por extensión de Galicia e de outras partes do Estado español. Unha cuestión que xa puxemos en riba da mesa cando presentamos a Ágora Termal e que, bueno, o plantel de profesionais que forman parte deste ente, que a organización que creamos é un plantel profesionalmente falando moi potente, non? Nos consideramos que neste momento poderíamos aglutinar pois os principais investigadores en temas de termalismo non só en España, senón incluso na Península Ibérica. Na xenda de Ágora Termal, ademais destas xornadas do día 12, xa hai máis cousas. Sí, evidentemente xa estamos desenvolvendo o traballo para que haxa outras xornadas técnicas no mes de xuño. Hai máis centradas no estudo comparativo da legislación termal, polo menos no contexto de Europa, porque, claro, este é un tema sensible, un tema importante. A mellor os cidadáns do común pois non lle dan maior relevancia a cousa, pero nós estamos perto do norte de Portugal. Verín, Chaves constitúen, digamos, unha eurocidade. Ambas partes desa eurocidade teñen recursos termais, sin embargo, a legislación que impera en Verín é diferente a que impera en Chaves, non? A que impera en España ou en Galicia é distinta a que impera en Portugal. E isto, claro, pode levar a situacións, digamos, contradictorias, non? E pode existir incluso unha certa competencia desleal entre os diferentes ámbitos territoriais. Bueno, isto é un tema que hai que estudar, é un tema que hai que analizar, temos que ser consciente delo, porque, ao final, claro, que lexisla son as institucións, pero non só teñen que mirarse cara ao seu ombligo, sino levantar a cabeza e dizer, bueno, o que estamos facendo concorda co que se está facendo en outras partes da Unión Europea, sí ou non? Se concorda, maravilloso, se non concorda, pois a mellor hai que replantearse esa normativa, non? Pero, bueno, nós estamos na fase non de decir que o que hai que facer, estamos na fase de analizar as cousas, de que todo o mundo poda aportar e a partir de aí, pois, asesorar, non? Outro tipo de actividades que tamén facemos, como comentaba antes, actividades formativas, non? De feito, xa o día que presentamos agora a Termal, falábamos dun curso de verán no mes de setembro. Bueno, esta é unha actividade a que nos lle demos moito cariño porque evidentemente implica mobilizar xente non só de aquí, sino tamén do resto do Estado español e incluso de fora, non? Bueno, pois no seu momento o profesor elegido presentará o curso, pero digamos que a acollida que está tendo, unha acollida moi boa e penso que vai ser un éxito. Fala do interese que hai polo termalismo. Vázquez Barquero, como sempre, un placer, moitísimas grazas por acompañarnos e quedamos pendientes desas xornadas o día 12. Moi ben, moitas gracias.
A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.